Ola, que tal, como están? Aquí comeza un día máis o Faladoiro. O primeiro que facemos é o de sempre, enviarlles un saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe, como facemos todos os xoves, recibimos a un protagonista destacado da actualidade. Desta volta está connosco Francisco Jorquera, voceiro parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señor Jorquera, moitísimas grazas por atender unha vez máis, porque fainos sempre a invitación que lle fai Correo Televisión. Moitas grazas a vos, como sempre. Acompáñanos no plató os xornalistas Xaime Leiro e Luís Pérez. Xaime, compañeiro do xornal El Correo Gallego, que tal? Benvido un día máis. O xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión, que tal, Luís? Moi ben, gracias. Benvido, que despois queda a tertulia para analizar as noticias que deixa a xornada, pero antes temos moito que falar con Francisco Jorquera, fundamentalmente, non só iso, pero fundamentalmente da asamblea que vai celebrar o Bloque Nacionalista Galego esta fin de semana. Eu quería empezar, señor Jorquera, polo máis recente. Como valora a decisión de Carlos Aymerich, compañeiro seu, amigo, me consta, unha das cabezas mellor amobladas do nacionalismo galego, de deixar o seu escano na Cámara por estar en desacordo ca liña política do Bloque? Bueno, é unha decisión que me merece respeto, non? Por moito que a lamente, creo que o Parlamento galego vai perder un moi bo parlamentar e o Grupo Parlamentar do BNG, por que non decirlo, tamén vai perder un moi bo parlamentar. Pero, bueno, en calquer caso, Carlos Aymerich manifestou claramente que a súa aposta é seguir militando no BNG, seguir contribuindo cas súas aportacións ao futuro do Bloque Nacionalista Galego. Lamento que non se integrase nun proceso como o que vai ter culminación na Asamblea Nacional que celebramos este domingo e que foi froito dun traballo moi intenso, no que houve un esforzo por atopar os puntos de encontro, por chegar a un acordo, no que participou pois a imensa maioría da militancia do BNG, pero en calquer caso a súa posición, como non podía ser de outra maneira, pois mereceme pleno respeto. Perde o grupo parlamentario de vostede, perde tamén o Bloque, non? Como formación, digo. Sí, pero como neste caso que estamos a falar da súa decisión de renunciar ao escano, el vai seguir militando no BNG, o que considero máis salientável é o feito de que unha persoa que demostrou primeiro no Congreso dos Diputados e despois no Parlamento Galego que era un parlamentar moi sólido, moi traballador, con unha extraordinaria capacidade dialéctica, pois creo que o máis salientável é ese aspecto. El hoxe teña palabras especiais para vostede, non? Na despedida dos parlamentarios, especialmente para vostede, non? Bueno, agradezo esas referencias persoais que fixo Carlos Aymerich. Como veño de decir, somos compañeiros e amigos e, polo tanto, síntome moi agradecido por esas palabras. A noticia deuse a coñecer, xa che deixo, Xaime, que vexo que tes cousas que preguntar. A noticia dabase a coñecer antes da Asamblea, el pretendía agardar a todo o luns, tería sido mellor, non? Que fora despois da Asamblea, non antes. Vamos ver, é unha decisión que adoptou Carlos Aymerich, e o feito de que houvese medios de comunicación que coñecesen esa decisión que tiña adoptado e anticipase, pois é algo que compete a responsabilidade deses medios de comunicación. Por lo tanto, a ese respeito non teño ninguna valoración que facer. Xaime. Entrando nos motivos, digamos, que levaron un pouco a Carlos Aymerich a tomar esa decisión, el ven a asegurar que propón ou plantexa a Brente, ao colectivo ao que el pertenece, un bloque con máis vocación de goberno. Non cuestiona que se faga finca pena no soberanismo, pero si cuestiona pois as alianzas ou os acercamentos que fai o bloque actual a organizacións como poden ser Nós, Unidade Popular ou mismo Causa Galicia, que el considera que son organizacións marxinais e que o bloque debe xirar cara unha masa social máis amplia. Digamos, como valora vostede esa análise que fai? Eu non vou entrar a valorar as análises dun compañeiro, porque ademais eu participo da cultura política de que no BNG hai que debatir dentro do BNG, e afortunadamente o BNG é unha organización total e absolutamente democrática, participativa, onde todo o mundo pode expresar as súas opinións, onde os debates son ricos e onde as decisións se adoptan democráticamente. Eu o que podo manifestar é o que eu penso, non? Eu creo que estamos entrando de xeito moi claro no Estado español e en Galiza nunha nova etapa política. O réxime político que naceu da transición está dando claras mostras de esgotamento. Estamos entrando nunha segunda transición. Posiblemente haxa quen queira aproveitar ese contexto
para dar marcha atrás, para, en vez de avanzar, involuir, ir a peor, se me permite a expresión, e aposte por un Estado aínda máis centralista, por un modelo político aínda máis autoritario, por un modelo económico e social aínda moito máis injusto. De feito, eu creo que é evidente que a dereita está aproveitando a crise económica como pretexto para impoñer ese diseño. Pero frente a un réxime político en crise, o Bloque Nacionalista Galego tamén debe de explicitar a que marco aspira. A que marco aspira nun contexto no que, insisto, creo que estamos vivindo non só unha crise económica, sino unha crise política, unha crise social, unha crise que ten componentes dunha crise sistémica. En ese sentido, o Bloque Nacionalista Galego, nesta Asamblea Nacional que di, que aspira claramente a dar pasos decididos para que Galiza poida ser un país soberano, para que a soberanía en Galiza resida no pobo galego, porque unha ferramenta imprescindible, entre outras cousas, para facer posible outro modelo de saída á crise, para avanzar na democracia frente a estes tempos de degradación na democracia, e para que o pobo galego teña un control real sobre os seus recursos económicos que lle permita asegurar o seu benestar futuro como pobo. E creo que esa aposta hai que facela, e é total e absolutamente compatible con, ao mesmo tempo, ter a aspiración de ser forza política de goberno. Pero creo que hai que comprender que estamos entrando nunha fase onde o marco está en discusión e, polo tanto, o BNG ten que explicitar a que marco aspira. E logo creo que nas teses desta Asamblea Nacional hai unha aposta moi clara a calquer persoa que saiba ler por ir construindo a unidade do nacionalismo paso a paso, sobre bases, sobre coincidencias concretas, e, polo tanto, por ir explorando os espacios de cooperación e os espacios de confluencia co conxunto das organizacións nacionalistas existentes neste país, non en exclusiva con eses colectivos que vostede nomea, sino con todas as organizacións nacionalistas que estén dispostas, sobre bases concretas, a ir construindo espacios de cooperación e confluencia. Fala vostede de que o Bloque traballa pola unidade do nacionalismo, tamén traballa pola unidade do nacionalismo Carlos Aymerich e incluso os representantes de Anova dentro da coalición alternativa galega de esquerdas. Pero cal é a proposta concreta que fai o Bloque para recuperar esa unidade do nacionalismo, tendo en conta que outros tamén fan propostas, pero que poden non ser coincidentes? Eu insisto en que a unidade do nacionalismo hai que irla construindo paso a paso, e será a práctica o que permita constatar se é posible ir dirimindo diferencias e ir construindo os suficientes espacios de cooperación para que esa unidade se vaya cimentando. Polo demais, insisto, creo que estamos nunha crise sistémica e desde o nacionalismo é fundamental dar unha resposta propia a esa crise. Nese sentido, pois, o BNG ten vontade de cooperar con outros colectivos nacionalistas, con persoas a título individual, con colectivos do mundo social, para en Galiza impulsar un amplo movimento social que reclame o dereito a decidir do pobo galego, porque consideramos clave para asegurar que Galiza teña futuro. É un espazo posible de cooperación. Digamos, están aí as eleccións europeas e apremia o tempo para ir forjando, digamos, de alguna maneira alianzas nese campo xa. Sí, pero hai que, perdón por ser tan reiterativo, pero insisto en que hai que ir paso a paso a hora de concurrir a unhas eleccións e tecer alianzas. O que é fundamental é compartir un mesmo programa, unhas mesmas propostas básicas, inda que admitamos que o nacionalismo galego ten nestes momentos unha representación política plural e, polo tanto, non hai plena unidade de criterios, pero cando menos cunhas propostas básicas. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego é partidario de reeditar unha coalición con forzas nacionalistas e de esquerda de outras nacións do Estado, semellante á coalición na que concurrimos nas eleccións europeas pasadas. Eu quero lembrar que o Bloque Nacionalista Galego, dado que nas eleccións europeas o Estado español é circunscripción electoral única, nas eleccións europeas pasadas concurriu nunha coalición da que tamén formaba parte Esquerra Republicana de Cataluña, da que tamén formaba parte Eusko Alkartasuna, ou da que tamén formaba parte Aralar, forzas políticas estas dúas últimas que agora están integradas en EH Bildu. Somos partidarios de traballar
en crear unha plataforma desas características, e desde logo o BNG non vai ter ninguna posición refractaria a que haxa outras forzas políticas nacionalistas galegas que participen tamén nunha plataforma desas características. Pero, insisto, de aquí ás eleccións europeas, a práctica permitirá ir constatando se hai coincidencias suficientes para poder articular unha alianza destas características. Sí, Luis. Eu de cara ás europeas, pois vexo a cuestión bastante clara de que, bueno, as candidaturas son a nivel de Estado, entonces, digamos que neste aspecto o BNG está en mellor situación que a Nova, non? Porque a Nova está unida ahora a Izquierda Unida, Esquerda Unida, entonces, bueno, pois non se sabe moi ben como vai a responder, non? Pero eu centraría máis nas municipais, que tamén están aí á volta da esquina, quedan 2 anos e pouco, 2 anos, non? E, bueno, é certo que usted dice que van a ir paso a paso e parece lóxico porque despois dunha ruptura que é moi reciente, pois non é fácil volver a tender os pontes para volver a unirse, pero eu preguntaría eso, de cara ás municipais, é posible unha candidatura do nacionalismo xunta, unha sola candidatura do nacionalismo? A práctica dirao. E de verdade que non pretendo nesta entrevista xogar o frontón, pero creo que a case 3 anos vista aínda das eleccións municipais, 2 anos e medio vista, pois... 2 anos e 2 anos e medio, 2 anos e medio, pois prexulgar xa a fórmula de concurrencia a esas eleccións, pois pola miña banda sería facer un exercicio de pitoniso que creo que sería moi presuntuoso. Insisto, o Bloque Nacionalista Galego ten a vontade de ir construindo espacios de confluencia con outras forzas nacionalistas, e será a práctica que permita dirimir se as coincidencias son suficientes para incluso concurrir coaligados a futuros procesos electorais. Pero creo que sería agora total e absolutamente aventurado pola miña banda especular con esas hipótesis, non? Hai unha realidade nestes momentos, e que hai outra forza política nacionalista nova que ten un pacto cunha forza política de obediencia estatal. Eso non vou discutir que para a reconstrucción da unidade do nacionalismo, desde o noso punto de vista, representa unha dificultade, porque nos consideramos que é básico respetar o principio de autoorganización do pobo galego. Dificilmente se pode avanzar en unha dirección que permita que Galiza no futuro chegue a ser un país soberano, que a capacidade de decisión sobre os nosos propios asuntos resida, por exemplo, plenamente no pobo galego, se non é fortalecendo organizacións políticas en sí mesmas soberanas que impulsen ese proceso, non? E poño un exemplo. Esquerda Unida vai ter unha conferencia estatal, creo que este mismo ano, para definir cal é a súa proposta de modelo de Estado no que atinxe a articulación dos distintos povos, dos distintos territorios que configuran o Estado. Que o vai definir é Esquerda Unida a nivel de Estado. Non van ser os militantes galegos de Esquerda Unida autónomamente quen definan que estatus político queren para Galicia e que forma de relación cos outros povos que actualmente configuran o Estado español. Pero, insisto, o Bloque Nacionalista Galego non ten a pretensión de coller os seus principios e darlles con eles na cabeza aos outros colectivos nacionalistas, senón o que temos é a disposición en todas aquelas cuestións nas que poidamos coincidir, ter disposición a traballar conxuntamente, e se logo a propia dinámica política, a propia práctica política, vai constatando que eses espacios de confluencia se poden ampliar até o punto de facer posible no futuro tamén coaligacións electorais, non somos refractarios a eso, senón que estamos totalmente abertos a esa posibilidade. Da Asamblea desta fin de semana sairá unha nova executiva, un novo voceiro. Que lle vai aportar Xavier Vence, o Bloque Nacionalista Galego, como voceiro nacional? Bueno, en primeiro lugar, creo que Xavier Vence é unha persoa cunha extraordinaria bagaxe intelectual, unha persoa políticamente moi preparada, é unha persoa que no Bloque Nacionalista Galego non estaba adscrito a ninguna dos partidos e colectivos, a ninguna das correntes que o configuran, e desde o meu punto de vista, nestes momentos iso é algo moi importante, en canto a
solidificar a unidade dentro do BNG e tender pontes con colectivos e persoas que hoxendía non están dentro do bloque nacionalista galego, e unha persoa que ven do mundo social, non é unha persoa que ocupase en todos estes anos inmediatos cargos institucionais, en un momento onde é máis importante que nunca que a política non se referencie única e exclusivamente ao traballo nas institucións, no que é fundamental traballar en diálogo directo ca sociedade. Creo que a aportación de persoas que proceden do mundo social o noso proxecto político pode ser enormemente valiosa. Custou moito convencelo ou non? Non sei como foi o proceso, digo. Bueno, eu nese proceso non participei activamente, por moito de que teño moi boa relación con Xavier Vence desde hai moito. Eu, desde logo, nas conversas que tiven con el, transmitille a miña convicción de que era podería ser un moi bo voceiro nacional e, polo tanto, o meu ánimo para que aceitase ser proposto. Polo tanto, alegrome moito de que teña dado ese paso. Non sei se Xaime Luís. E esta bicefalia que en Galicia solo se dá no BNG, eu creo que é útil, porque, bueno, no Estado dáse, ou dábase, que agora creo xa en PNV, pero non sería, sobre todo neste momento, que o partido, digamos, xa, o bloque, que é máis pequeno, polo menos electo en votos, non sería máis útil ter solo un referente? Vamos ver, eu non vou a discutir que a bicefalia pode plantexar algún problema, e un problema que vostede apunta. Un BNG que nestes momentos ten menos representación institucional que en etapas pasadas, o feito de ter varios referentes, que eso disperse a atención por parte da opinión pública, en algún sector da opinión pública poida xerar certa confusión, pero creo que frente a eses inconvenientes ten outras moitas virtudes, non? Porque creo que vivimos tempos donde, como decía, é máis importante que nunca que o traballo político non se circunscriba ao traballo que se fai nas institucións, por moi importante que sexa o traballo que se faga nas institucións, que é fundamental traballar na base da sociedade. E, ademais, o traballo nas institucións debe de estar en todo momento total e absolutamente interrelacionado co traballo que se fai na base da sociedade para servir nas institucións de correa de transmisión do que son as demandas e as necesidades da sociedade. Bueno, nun contexto dese tipo, que o Bloque Nacionalista Galego aposte por diferenciar o que son os seus referentes institucionais dunha persoa que ten que ser, ante todo, o referente do BNG como organización, que debe de preocuparse de que o BNG traballe activamente no que é a base da sociedade, creo que responde un pouco ás exixencias deste tempo. E logo, no que a min atinxe como portavoz do BNG no Parlamento Galego, sinceramente, creo que é moi difícil compatibilizar un traballo parlamentar intenso, un traballo parlamentar riguroso, con, ao mesmo tempo, exercer ca atención que require a responsabilidade que conleva ser portavoz nacional do BNG. O mellor hai outras persoas que o consiguen, eu desde logo non o conseguiría, deso estou total e absolutamente convencido, porque non me considero Superman, non? E iso é algo que podo constatar na miña vida diaria como diputado no Parlamento Galego, como constataba antes cando era diputado no Congreso. Ter unha participación activa nos traballos do Parlamento Galego e ao mesmo tempo desenvolver todas as tarefas que ten que desenvolver un portavoz nacional, neste caso do BNG, pois é realmente difícil de compatibilizar. Por lo tanto, creo que é un diseño congruente co que queremos que sexa o Bloque Nacionalista Galego, unha organización moi activa no traballo en man común co conxunto da sociedade e que non circunscriba o seu traballo político que é o ámbito institucional, sin despreciar o traballo institucional, que por suposto é moi importante. Fala vostede de que é difícil compatibilizar a labor de portavoz parlamentar coa labor de portavoz nacional da organización, por cuestión basicamente de tempo. En cambio, Xavier Vence acaba de anunciar que vai compatibilizar a portavocía nacional coa cátedra e que a cátedra vai de seguir dedicando tempo total. Non pode eso mermar a súa capacidade de actuación
como referente do BNG, comparando con outros referentes que si están a tempo total dedicados a ser, digamos, o cartel das súas organizacións. Eu creo que en política hai determinadas funcións que requiren de dedicación exclusiva e requiren, polo tanto, de tempo total, pero creo que reducir a participación política única e exclusivamente a persoas que se dediquen a actividade política a tempo total é devaluador da política e da calidade da democracia. E ademais vivimos tempos onde hai unha demanda social de que non se entenda por política eso e, polo tanto, que a política sexa moito máis porosa á sociedade. Entón, nese sentido, eu creo que o feito de que o BNG, presumiblemente, porque primeiro teñen que ratificar os militantes do BNG este domingo na Asamblea Nacional, vai a ter un portavoz nacional que ao mesmo tempo siga desenvolvendo a súa actividade como docente universitario, creo que nese aspecto é un valor. E o tempo que lle podo ocupar o señor amigo e compañeiro Xavier Vence a atención á docencia, pois teremos que suplilo entre todos, en equipos, membros da vindeira executiva nacional do BNG, con un traballo moi colectivo, con un traballo moi en equipo. Pero, insisto, eu creo que nestes momentos ese tipo de apostas son un valor frente a moitos cidadáns que denuncian un exceso de profesionalización da política. E tamén se interpreta desde algúns ámbitos a elección de Vence pola súa boa relación con Beiras, buscando ese achegamento. É así. A mí no que me consta é que Xavier Vence ten plena vontade de construir pontes, e creo que nesa vontade de construir pontes vai ser acompañado pola nova dirección do BNG e polo conxunto dos militantes do BNG. E é unha persoa que sempre demostrou a súa capacidade de interlocución con outras organizacións do mundo do nacionalismo e, polo tanto, creo que iso tamén é unha cualidade valiosa para a persoa que presumiblemente vai a desempeñar as funcións de portavoz nacional despois da nosa Asamblea. Estamos xa pechando, só pedirlle unha reflexión sobre a nova executiva tamén, por non falar só do novo voceiro nacional. Que aporta a nova executiva? Bueno, pois creo que en primeiro lugar reflite claramente a pluralidade do bloque nacionalista galego. Malia o que se di? Obxectivamente reflite, e iba a facer nese sentido, de todas maneiras, un paréntese. O que é certo que non hai ningunha persoa do colectivo Abrente, pero por decisión do propio colectivo Abrente, é algo que lamento, pero unha decisión adoptada por ese colectivo e, polo tanto, mereceme respeto. Pero houve unha clara vontade de integración, de integrar toda a pluralidade do BNG nesa nova executiva. É unha executiva con altísimo grau de renovación, unha executiva que vai ter moita xente nova que por primeira vez vai ocupar cargos de responsabilidade no BNG, e eu creo que é unha aposta importante e que é unha aposta necesaria, e é unha executiva no que tamén vai haber unha presenza moi significativa de persoas que vencellaron até agora o seu traballo político, o mundo social, os movementos sociais, as organizacións sociais, non única e exclusivamente o traballo de carácter institucional. Por lo tanto, creo que a configuración da proposta de executiva que se vai a someter a referendo nesta Asamblea Nacional é total e absolutamente acorde con aspectos que ao longo desta entrevista pois procurei salientar como aspectos que creo que son moi importantes de atender neste tempo político futuro que o BNG ten que dar resposta. A ver, a última. Sí, no, é evidente que o interés neste momento, telo aquí a vostede, tamén é porque temos unha asamblea o fin de semana, pero tamén me gustaría, como portavoz do seu grupo, que nos comentase algo sobre a Xunta, ainda que quede un minuto, cal é a súa actuación, a actuación da Xunta. Acabanse de aprobar os presupostos, hoxe, onte tuveron no Parlamento unha cuestión sobre o tema da corrupción, que me valore en un minuto, ou no tempo que nos quede, non sei, Susana, o que nos queda, pero que nos valore cal é a súa opinión de como está actuando a Xunta, que presume, por exemplo, no tema do déficit, de estar mellor que outras autonomías. Sí, pero creo que era un periódico pertencente a este grupo de comunicación no que estábamos, que salientaba, por poñer un exemplo, o feito de que se Galiza tivese chegado ao límite de déficit, podería ter con un investimento público productivo de 300 millóns de euros máis conseguido reducir o desemprego en Galiza en 11.000 traballadores. Eu creo que é lamentable que o señor Feijóo siga presumindo de ser o campeón
do que moitos economistas se chaman o austericidio, cando cada vez é máis evidente que as políticas de austericidio o único que contribúen é o derrumbo da economía, a romper total e absolutamente a cohesión social, o empobrecemento progresivo de cada vez maiores capas sociais. E as consecuencias, por desgracia, estamos vendo todos os días. Galicia está vendo como se está desmantelando todo o seu tecido productivo, como empresas que se presentaban como emblemáticas do país, agora están na UCI, en unha situación enormemente preocupante, e Galiza xa está a punto de superar a barreira histórica dos 300.000 parados. E eu creo que, por desgracia, son neses parámetros onde se mide a solvencia dun país. E eu creo que o Goberno da Xunta, en todos estes aspectos, xa ten demostrado claramente a súa insolvencia. Señor Jorquera, quedanos moitas cuestións, pero quedamos xa sen tempo. Seguiremos moi atentos ao traballo que faga o BNG, por suposto, no Parlamento, tamén a como se desenvolva esa Asamblea Extraordinaria da fin de semana, e diso falaremos, por suposto, neste programa, e queda xa convidado a volver cando queira. Iso, por suposto. Pois moitísimas grazas, foi un placer, como sempre. Grazas a Francisco Jorquera, grazas tamén a Xaime Leiro, que agora segue traballándonos. Facemos unha pausa para a publicidade, Luís queda na mesa, á volta, sumamos máis contertulios e xa empezamos a analizar a actualidade da xornada.